Novembro é tradicionalmente o mes de facer chourizos e guardar provisións para o inverno. En Agrícola Bea tes todo o preciso, tamén para comezar cos traballos de poda. Viches a selección de cortacéspedes e motoserras de Hesby? Pásate pola tenda e descubre todas as posibilidades. Castelani convídate a achegarte á súa confitería o sábado 29 e participar da degustación de doces do Nadal que está organizando. Será de 4 a 6 da tarde. Xa chegaron a Mimela os tradicionais calendarios de Advento. Ven facerte co teu. Se sodes unha asociación e queredes organizar un taller de bordado, falade con María de Novelo a Novelo e adentradevos nun mundo creativo que vos cautivará. Cando chega o mal tempo é importante contar con boa visibilidade no noso vehículo, ter a luna do coche en boas condicións é imprescindible e Glass Drive son os profesionais que se encargan de todo de xeito rápido e eficaz. E falando de mal tempo, prepárate para o inverno cunha posta a punto completa do teu automóvil da man de Optimus Car Repair. Ao volante toda a seguridade é pouca, por iso desde lavado e neumático Rocío recomendanche revisar o estado das pastillas do teu coche e reducir a distancia de freado ante unha emerxencia. Centro Estético Añil convídate a coñecer todos os beneficios da radiofrecuencia mediante a que darlle aires renovados á túa pel sen pasar por unha cirurxía. Se aínda non te enteraches das promocións deste mes de Sandra Alonso Estilista, recomendámosche que non nos retrases máis, porque te son de elexir e a prezos fantásticos. Falar de choiva é sinónimo de falar de chiruca e diso sabe de sobra e Baxús, pero se ademais de protexelos queredes alegrar os vosos pés, nada mellor que buscar o modelo de zapatilla de casa que máis vos guste entre todas as que ten dispoñibles. Edelec adiantas o Black Friday cunha selección de ofertas mediante as que podes ser dos primeiros en beneficiarte dos descontos que agardabas. Antes de que chegue o Black Friday, Ramos y Mariño traeche tantas ofertas que non vas a ver por onde comezar a elexir. Cal é o prezo correcto para a túa factura da luz? Dezalia, empresa comercializadora de Iberdrola para a Estrada, sácate de dúbidas. Se tes un negocio e non che apetece encargarte da decoración do escaparate, Javier de la Iglesia Arte Floral faino por ti. O Nadal ben cargadiño de agasallos tamén en forma de fotografías para os nosos seres queridos. Ana Figueiras plasma momentos únicos que se converterán en inesquecibles. Se vas quedar con familiares e amigos, faino novo de dos. Tomar algo e pasalo ben, aquí son sinónimos. Cando na rúa fai frío, no Café Paz, camiño da Geira, séntese o calor do bo ambiente que o invade para que ti só te encargues de volver. Un lugar céntrico na nosa vila e con todo o que nos gusta cando imos tomar algo é o Café Bar Gran Sol. O éxito dos pratos máis saborosos da Orly está transformando os vosos xantares en experiencias únicas. Aproveitar o espazo dunha cociña dándolle funcionalidade a cada recuncho é posible con Fábrica de Mobles Mato. Que estilo prefires? Zapatos, botas, botines deportivos, zapatillas de casa, botas de goma, paraugas... Sí, falamos de calzados Prieto. Vestir e calzar de capricho tradúcese en estilo e elegancia. Se lle sumamos bolsos e complementos, faraste cuns looks que realzarán todo o teu potencial.